nos montes, claro, era de noite, cavadores. Tiñan que pasar entonces nun río. Chegaron ao Pontijo, que era un pau atravesado no río, que eran os ríos pequenos. Encontraron un can pequeniño na beira do Pontijo, por onde iban a pasar. Entonces, diz que dixo pásate por outro lado, e vémonos botar no río. Entonces un pasouse ao outro lado do río, por o Pontijo, e os outros quedaron ali por onde empezaba. E claro, o can estaba diante, ali por detrás. Entonces, mandaban querían meter polo Pontijo adiante, ele quería pasar, pero no outro lado había outro e non deixaba pasar. Entonces, chegou ao medio do Pontijo, eles, os dun lado puxaban, e o outro tamén, e veuse apurado no medio do Pontijo, e o can diz que deu botar lume pola boca. Entonces, ao botar o lume, dixeron, é peregrina. Entonces, un dos homens diz que dixo, deixade que é peregrina, vaite con Dios. Entonces, diz que dixo a peregrina, e vosotros tamén. Apartáronse, de camiño desapareceu o can, e nin se souperon pando fora, nin pando non. Ese punto é que o meu abuelo falar, que diz que é verdade, eu non sei se era senón, que agora non crea xente nesas cousas, diz que é verdade, eu non sei se era senón, que agora non crea xente nesas cousas. Outra vez que viñan os carros cantando polo río abaixo, tamén, así, como se viñeron unha rabañada de carros, como cantaban algún día os carros. Entonces eses carros dicían que era o demo que estaba desencadenado, é que andaba polos ríos, facendo mal non, poñéndome da xente. Bueno, na miña casa tamén se contaba moito a miña mãe, que diz que tiña moitas perdas, con gado, moita enfermedade, e todo iso. Entonces, un día, pois, meu abuelo sei que foi buscar o cura para bendicir a casa. Veu o cura e bendiceulle a casa, bendiceu hasta os alboios e todo o que había, diz que bendiceu todo, diz que sudaba, que lle caían lágrimas. As lágrimas, os sudores. Entonces, así que acabou da bendición, diz que lle dixo, bueno, ahora che faltará alguna cousa de lavar, pero ti non a busques, que non a vas a encontrar. Efectivamente, aos poucos días desapareceulles o adivado carro que chamaban, que era a corda que nunca se amarraban nos carros, ca leña, coa maraña, con todo iso. Esas cousas contabas meu abuelo sempre, así. E cando iban as mozas que levaban, eu ainda tiña aí un galleto de ferro pequeniño, que ten dúas gallas, e poñíanlle un rabo, como unha vara, entonces eses levábano cando iban as mozas, porque se lles aparecía o lobo, dabanlle co ferro aquel para defenderse do lobo, e diz que había moitos, e agora tamén o sabe. E si, desas cousas había moitas. E había outra que tiño unha tamén dunha vella que dormía na nosa casa, chamábamoslle a Castelló, andaba sempre toda a volta en farrapos, dormía detrás do lume, onde tiñamos a lareira, ela viña para ali, nin se sentaba a mesa ni nada, aquela metíase detrás do lume, ali na lareira, e estaba ali. Entonces, ao mellor outro día, se chovía, facía, non madrugaba, ela deixaba estar, despois dormía, cando nos íbamos á cama, miña mãe iba buscar un feixe de palla, o palleiro, e botaba-lhe no baño das vacas, e dormía ali no baño das vacas, aquela vella. E despois,
cando polas mañás levantábase, e eu, cando me iba po lindeiro cas vacas, dicíame, ai, neniña, pon un sobreiro na cabeza que perde o brillo da novez. Que perdía o brillo da novez. Co sol e co temporal, tiña que levar algo na cabeza. Sabe como cantando curar moitas. Ese ven no libro que me deu Noé outro día. Pero eu sei de outra maneira, parecido. Pues canta. O cura está malo, moi malito en cama. Chirimbín, chirimbaina, moi malito en cama. A la medianoche, lemo la criada. Chirimbín, chirimbaina, llamo la criada. Que ten, señor cura, que tanto me llama. Chirimbín, chirimbaina, que tanto me llama. Fai-mo chiculate, bota pouca auga. Chirimbín, chirimbaina, eta pouca auga. El pozo es moi hondo, cambio o castellano do gallego. El pozo es moi hondo, tiene poca agua. Chirimbín, chirimbaina, tiene poca agua. Nel medio del pozo, la picó una rana. Chirimbín, chirimbaina, la picó una rana. A los 9 meses, parió la criada. Chirimbín, chirimbaina, parió la criada. Un curiña novo, con gorra y sotana. Chirimbín, chirimbaina, con gorra y sotana. En el mar hay un pescado que tiene las alas verdes. Desengáñate, María, que tu novio no te quiere. Pero non me acordo máis. Eso cantaba yo unha criada que tiña un mozo. E viña xunto dela, ela estaba así media chilvada, tamén costureira, era mollouse, agora costureiriña, teu amor acabouse. Costureiriña, casadiña de 3 días onde che vai o calor. Nin casada, nin solteira, nunca xa tuve millor. Mandábanos a cantar, os cativos. Levántate xa pinta, moxila a vaca, que che ven Guillón a comer la nata. Esa era porque Guillón era un revolucionario. Entonces, non sei, armáranlle como arman agora cancións a calquera político. Pero ainda era máis louco. Desde niña fui lechera, moi feliz e moi dichosa, nacida entre dos montañas, cerca de Villaviciosa. De Villaviciosa vengo, de recoger las manzanas, ahora voy para Oviedo, aquella triste montaña, por quereros yo un hombre. Nel mundo fui desdichada, malditas sean los amores que me han hecho desgraciada. No subo más a la villa, ni bajo a la carretera, ni quiero que nadie sepa el cuento de la leche. Cando fomos para a Ponte da Pedra, pois era o lunes de Entroido, e eu estaba facendo os freixós, e chegaron que viña o pai de María, non conociche, David lle chamaban, e outros da Vila Bella, un chamaban Julio, outro, bueno, eran moitos irmáns. Entonces viñeron, que daquela era cousa moi bonita tamén, e viñeron de noite, que de día traballaban, polas casas, andaban de facer uns freixós, nas casas que conocía. Entonces, chegaron, viñan 4 ou 5,
todos disfrazados. Eu estaba na cuadra, que tiñamos ali a lareira, nunha cabana, estaba facendo os freixós, meteroseme na cabana, e eu facendo nos freixós, así que botaba os freixós na pedra. O pai penso que era, pensei que era ese, que non sei. Com o bastón que traía, cruzou os freixós todos. Dixo, mira, na miña casa fandes así, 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 e cruzaron todo co bastón, e logo lle quedara freixo ao campo. Que non se quitaba, estaba todo en cachos. E despois outro foise para a cociña tocar a barradia. Dixo, vai, ese debe ser conocido, era. Pero nosotros ali nos conocemos. Despois si, soupemos o tempo andando, descubríronse, pero aquel día non se sabía deles. Daquela era... Agora é bonito, pero non me gusta como antiguamente, cando era unha vez Pepe máis un que chamaban Lolo de Roxo, que era o home de Carmen de Redondo. Estaban ali na casa de Redondo, Pepe era como agora, pouco máis sería que Bebe, así de grande. Debía ser o lunes de carnaval ou o martes, non sei. Daquela non había así o martes, había un baile á noite ou así, pero... Estaba aburrido ali, logo lle chamábamos. Estaba aburrido na casa da muller ali, e foi á miña casa, dixo, deixasme disfrazar a Pepe, que eu quería levar eu, que non teño con quen. Dixo, deixo, pero eu non teño roupa para ele. Ai, non, vestimos logo. E vestiron-nos de Redondo, da roupa delas, que había moitas mulleres. E entonces saliron, enduveron o poblado todo, eles vivían no poblado, daquela. Enduveron o poblado todo, ele iba vestido de muller, unha muller que era moi alto, a grande, e iba vestido de muller. E entonces iba, como se fora unha pobriña, pedindo, e levaba o neno pequeniño pola mão. E xuntaron moito. Enduveron todo o poblado e nos conoceron. Nai de sopo que... Porque tan disfrazados iban, eran menos que pensaban. E Pepe, claro, se viran, onde conocían algún, además eu tiña ali familia, unha irmá de caridade. Pero nai de sopo que era aquel matrimonio, aquela mulleriña con aquel cativo, andou a pedir, o caso que xuntou, daban cartos, e arbositos, torradas, orellas, freixós, e máis ben polas aldeas, cando iban polas aldeas. Tiñan moitas, facían moitas argalladas. E logo, unha vez, que era tamén así polo carnaval ou así, daquela xente, tanto os mozos e as mozas xuntábanse, foron a un baile, que estaba aquí unha Dora Marina, e foron a un baile, e viñeron para a casa, xa era tarde, e acostáronse, e despois Pepe quedou con eles, xa era grande tamén, que máis Manolo, e tiñan chave. E despois viñeron e quería levar a Amador con eles por ali, viron aquí polo poblado, por aquí. Querían ir con eles, traelos para meterse nas casas a facer cousas. E foron aí á casa dun, e tiñan unha pota de zorza, e esconderonlle debaixo dun palleiro, e despois o outro día tuveron que dicir da pota porque non sabían onde estaba a pota dos chorizos, que se non estropiábaselles tamén a masa. E xogos os xogos de algún día, bueno, os que se xogaban eran as cartas nas casas, así, ali na Barosa había unha casa que chamaban a casa do tío Manuel, e ali paraban moitos pobres sempre, na nosa tamén, pero na miña casa, como éramos todas mulleres, a miña mãe e eu e criada,
e non quería homes, collía mulleres. E entonces ali xa na nosa casa xa non se xogaba, pero na outra sí. E despois os que era ali éramos 3 cativos, eu e os outros 2. Había un portugués, ese era Candaguer. E entonces puñíamonos no vertedeiro, de antes era como unha pía, e entonces tiñan un furado así, un cousiño para fora, para verte a auga, o chicho do vertedeiro, que chamamos. Entonces poñíamonos ali, aqueles eran os nosos xogos, os 3, un pouco un outro, pouco outro, escoitando o portugués, porque gustábanos como falaba. Antes contaban iso moitos contos. E dicía o portugués, e eu se fora quen, como dicía, se fora quen mandara, eu todos eses cines e triatos non había ningún, non quería ningún. Todos eses cines e triatos non quería ningún. Pero a miña irmá fala máis o portugués. O portugués que me gusta. Claro, porque... 40 veces. Sí, porque volvió a aprender, claro. Sí, claro. Todos escoitábamos ali os vellos de noite, andábamos aos morcegos, collíamos os morcegos e quitábamos as alas para meter nas carteiras, que non las pedían, que diz que eran de bon agüero. Cortaban as alas, non sei se era a dereita ou a esquerda, quitabanllas todas, pero unha diz que era máis sabogosa que outra, para traer. Meu abuelo tamén a tiña, e a Amador tamén tiña unha na carteira. Ainda non sei se non andará por aí algunha carteira velha, que ainda tiña moito. Entonces andábamos a coller os morcegos ali no curral, e despois dábamos os morcegos e quitabanllas as alas. É que non había xogos como agora. Xogábamos así, facíamos cousas así. Eu era sola de mulleres, de cativas, e non tiña con quen xogar. E xogabas a pelota, así. A pelota facíamola de trapos. Non creo. Con lá, como tiñamos lá das ovellas, e iso, facíamos unha pelota e xogábamos. Eu o que facía, que termaba dos paus. Pa cando facían a Pepe, lle chamaban Pepe da Barosa, e máis Manolo, entonces facían carrilanas, como tedes agora, os patines, e eles facían uns parecidos aos da hora, patines de, non salirei a miña cara aí, porque entonces eles salís falando ao fuciño. Entonces chamábame, termame aquí deste pau. Eu termaba dos paus, e eles serraban para... Polo San Juan facían unha... como lle chamaban? Espera, a ver... É como unha andarería, pero non era andarería, como lle chamaban aquí. Clavaban un pau no medio do camiño, onde facíamos o folión, un pau gordo. Entonces, despois collían outro máis gordo, e con as pradas facían un furado no medio, e metían ali. Unha rendea, que chamaban. Porque éramos 3 na máis para saltar o lume. Os vellos xa non iban para ali. Entonces, bueno, algún iba, tío Manuel, ese xa era máis novo, pero meu abuelo xa non iba, miña mãe tampouco. Entonces, poñían un pau aquí, e poñían o chisme ese que fora do mesmo lado, por un lado que por outro, e despois poñían un pau aquí na beira daqui, e outro na outra beira, como se fora un coche, como se fora o volante dun coche, e sentábase cada un na súa esquina e o outro a puxaba. E así saltábamos o lume, todo alrededor.
Despois cambiábamos. Daba un cacho, outro cacho, outro, andábamos así. Pois era... E os outros tamén. Eu penso que éramos felices naqueles xogos e con aquelas cousas máis felices que son agora. Porque vosotros agora non sabedes que é ter felicidade. Estades aburridos. E daquela cantábamos no bico dun pau, en canto sitio salía. E era que se facía que non se iba a outra cousa nin É logo. E cando... Cando había unha festa, era por ele era o único que... Bueno, e para ir á festa, agora, hoxe, uns zapatos amaña outros, pero eu iba con focas hasta cerca da festa. E ali poñemos os zapatos. E despois volvíamolas nun trapo, que daquela hasta non había bolsas ou nun saqueto de papel, que de papel había. Entón metíamolos nunha silveira e cando volvíamos a coller as focas e poñíamos as focas hasta a casa, andando nas focas. Non sabía que te contarías, porque non había pautos. Ai, non. E facía zapatillas. Eu teño feito zapatillas moi bonitas, desas, unhas amarrallas, todo por aquí arriba, que me fixeran unha agulla, enseñárame meus primos, os da Vilavellos, os formosos, que eran ferreiros, e ainda son, pero naquela tamén era así novos. E non había zapatillas, compraban unhas zapatillas para ir ao pueblo, así, un recado, ou a misa, cando estaban novas, levábamos a misa. E había desas zapatillas así cuadradas, que ainda sei agora. Pero despois viñeron a moda, eso foi cando se acabou a guerra, xa eu era mociña. E entonces facíamos de cretonas de tela. Miña nai, que o mellor levaba unha cretona para facer así calquera cousa, hasta para facer unha porta na porta do cuarto, para tapar de cortina. E entonces quedaban retalas e eu aproveitaba e cortaba así como a zapatilla, quitaba as zapatillas vellas que estaban rotas, pero as gomas eran moi boas daquela. E entonces quitaba a zapatilla, a tela a zapatilla vella e por aquela cortaba outras. Pero despois viñeron unhas que eu cortaba así, unha lía, outra escribía e outra quitaba velidas a quen las tenía. Este non é polo meu poder ni pola miña sabiduría, que era polo poder de Dios e da Virgen María, con Padre Nuestro e Ave María. Había que rezalo 9 meses, bendicilo 9 veces. Esa sí que... Miña mãe bendicía daquela as vacas. A xente non sei, Dios que te deu, Dios que te criou. Quito cho o mau se alguén cho botou. Este non é pola miña sabiduría, ni polo meu poder, que é pola de Dios Padre, polo poder de Dios Padre e de Virgen María, con Padre Nuestro e Ave María. Todas esas bendicións hai que rezar, 9 Padre Nuestros e 9 Ave Marías. Sí, sempre dicir, non é polo meu poder ni pola sabiduría, hai que nombrar a Dios, é polo poder de Dios e da Virgen María. E entonces 9 veces. E despois, coa vela, pingábana polo lombo, facíanlle unha cruz no lombo. O caso que despois, xa é outro día pola mañá, despois xa podemos, bueno, daquela moxina que tomou o mamador dela, pero despois outro día pola mañá fun e xa nos bendice sola tamén. Esa Santa Carolina 3 hijas tenía, unha se quemou, outra se muró, outra por agua la fuente mandou, agua non encontrou, con saliva o fuego matou. Isto non é polo meu poder ni pola miña sabiduría, hai que dicir sempre esas bendicións. Pero teño outras, pero esas non me acordo delas porque teño aí nos libros. Que espera que che busco o libro e miramos, que? Da igual. Outro día, se non deixo o libro, e teño varias que me apuntaron, que había unha
chamando Fogo Salvo, había outra de se apuntáramos unha que chamaban Juana de Carracedo. Había hai moitas así de bendicións desas. Da bruxería tamén, do ollo mau. Ese é verdad que na miña casa pasou unha vez. Vou contar a historia desta primeira, verdad? Un día, daquela, dábamos o leite cando se cavaba na roza. Os cavadores daban cal de leite a comida de mediodía. Entonces o que cavaba iba ás casas por ali dos veciños buscar leite. Entonces había unha vella ali que tiñana por moi desabojosa, chamabanlle que tiña moi mal ollo. Entonces un día pediralle o leite a miña nai e iba polo leite. E ali tiñamos na Barosa, tiñamos unha corte, bueno, varias, tiña apartamentos. E había unha que tiñamos os cochos. E tiñamos un cocho xa grande, era unha china que estaba, xa logo paría. Así que botábamos as vacas fora, miña mãe botaba para ali, para a cuadra, cando era por ali paseando na cuadra das vacas. Entonces, a porta da cociña era así como ali, a entrada, desde fora, que tiñamos o curral, que daquela non era a cera, era un curral de toxos. Entonces, estaba ali a porta. Entrábamos, había chamaba adentro a cociña, había unha cociña, despois tiñamos a outra máis ao outro lado, palo. Como aquí o comedor é mala cociña. Pero daquela era todo de terra, que non era de cimento tampouco. Entonces, claro, para subir para as cuadras de fora había dous pasos así, aquí a porta da cociña, por ali, enfrente, dous pasos para a cuadra. Subían dous pasos as vacas para subir, e o cocho tamén subía, baixaba. Pero entonces tiña a porta da cuadra aberta, pero o cocho non baixaba para vos, estaba por ali e andaba co fociño mirando por ali. E chegou a vella a buscar o leite. E veu a porca ali ao pé da porta. E dixe a miña mãe: ai, que porca tan grande tes, a xa vai para matar. Era así como unha bruta, chamabanlle bruxa, pero era bruta, que non sabía máis. Que nunca dicía, a mí sempre me enseñaron de cando era pequena, cando encontraba xente no camiño con jado ou así, que dicía buenos días ou buenas tardes, é San Antonio. Sempre me mandaban dicir así, a xente que viña con animales. Entonces, bueno, a miña mãe deu o leite, e despois meteu o cocho no cortello, e a mediodía iballe dar a comida, que daballe pola mañá, a mediodía, e pola cociña, na lareira, había un furado para a cuadra, porque senón había que dar moita volta. Entón había un furado cunha porta, abríamos o portixón aquele e botábamos por ali abaixo para o baño, sin ir á cuadra. Pero entón a mediodía botoulle a comida e a porca estaba algo detrás, no final da corte, estaba miña mãe, china, o coche non viña para o baño, porque viña seguido, tan pronto lle botaron, nada máis que abrir a porta do portixón aquel, xa viña para o baño. E dixo-me a mí, eu era pequena ainda, dixo-me, a ver, miña mãe ali, vai mirar a ver que ten esa china que eu non quero ir comer, xeso. E foi unha corte, meto-me na cuadra e estaba sentada, como un can, cando se senta os pés de diante así, e sentada na corte. Entonces, eu collina así por detrás, e pegáballe así, e dicía, China, levántate, que era moi cariñosiña. E dicía, levántate, China, levántate. A China non se levantaba, facía, e estaba,
E dixen eu, ai, non se levanta, mamá, non se levanta, a cocha non sei que ten, que non se pode levantar. Dos pés de atrás, estaba presa dos pés de atrás. Entonces, dixo, ai, mas a centella como a velha, foi xa velha que che marreu aí a cando entrou. Foi xa velha que me veu. E dixo, esa condenada, esa bruxa. E bueno, dixo, tens que ir buscar. Había unha prima de miña mãe aquí no poblado, que é ali cerca onde está a iglesia. E dixo, íbanos a axudar moito. É que ela sabía moitas bendicións, sabía quitar o ollo mau, dixo. Dixo, come, e depois vas chamar a tía María. E entonces, cando eu salía pola porta para ir chamar a tía María, chegaba a tía María, que iba logo sempre para a nosa casa, polas tardes. E entonces, de camiño, dixo miña mãe, ai, bueno, muller, viñache de suerte. Mira, pai, veuche a condenada da velha, e agora non se me levanta a China. Dixo, demo de ter a porta aberta, entonces teña a porta da cuadra aberta, e a cocha estaba así mirando para fora, e víase de fora. Entonces colleron para a cuadra as dúas, levaban unha jorra de meu abuelo, levaban unha vela bendita, encenderon algo na corte, foron as dúas palo, e o bendeciron, que despois, dali a pouquinho, xa se matou a porca para comer. É que moita xente non cree, pero hai cousas desas. Na miña casa ten pasado moito. Nos cando estuvemos, había unha vez, outra vez con unha vaca, iso era grande, xa estábamos na punta da pedra, que compraron unha vaca, fora a Amadora a feira, compraron unha vaca, unha becerra nova, e viña para parir. Claro, aquela becerra gustaba a todo o mundo. Cando na feira non chamaba a atención porque non tiña ubre. Hasta fora dun tío meu, e dicía, pois non che sei de que el que diz que a comprar non sabía de cando estaba para parir. Pero outro día pola mañá, levanteime da cama, fun á cuadra, e xa tiña o becerro ao lado dela. Con un ubre como este plato, que ainda non lle voltaba máis, que logo non se lle vía. Bueno, claro, daquela que tuvo, pois, casi non a mantiña, non lle podemos quitar leite ningún, porque ainda logo non mantiña a cría. Pero despois a vaca engordou e medrou moito, e tiña un ubre daba moito leite, que despois mi madre querida daba moito leite. E un día dunha feira estaba miña mãe lindando ali cerca da casa, ali polas conetas, que íbamos a lindar, pero ali polas conetas sempre había moito que comer, e como daquela non había moitos coches, lindábamos. Entonces viñan dous outros homes da feira, e un deles, que este era o fillo da vella esa tamén, que tamén era parecido, e diz que a miña mãe olle dicir que quedaronse mirando para a vaca, e diz que dixo, mira, eu quixen comprar esta vaca na feira, e la comprei que non tiña ubre ningún, e mira, pai, que ubre ten. Mira, e á noite meteu a vaca na corte cando foi hora, e despois á noite eu iba a muxir a vaca, e patadas, e esborracaba, e veña patadas, tuve que chamar a Amador, dixenlle, ai, o boneco, ven meter mal da vaca que eu non son capaz de muxila, mira, pai. Poñei unha corda na pata. Claro, e despois foi a Amador, amarrou unha pata de diante, e entón despois na muxeira que ela non podía patear, que non podía levantar a pata. E entón dixo miña mãe, mala centella, como xa non se foi esa condenada, que dixo isto, que eu veio a dicir que quedaronse mirando para a vaca, e os condenados, porque, claro, non digo, que eu non sei se tiña, pero que non é ben, dicían, antigamente, porque agora, bueno, a xente da hora, os novos non tedes envidia
Das das vacas, vacas, dos cochos, non sei se era nada senón, disso. que agora non cree a xente nesas cousas, pero non me acordo máis, que daquela era, agora é bonito, pero non me gusta como antiguamente.